Un déficit de 4 millóns de euros impúxose aos concellos e a veciñanza. Sen darlles siquera as entidades locais titulares da competencia sobre a recollida e tratamento de residuos sólidos urbanos a oportunidade de seren oídas sobre esa decisión. Como se pode vir aquí a criminalizar as entidades locais cando o problema ven de serie na orixen do proxecto e o agravou o goberno estatal dos recortes e dos rescates ás eléctricas a través dun déficit tarifario sin auditar? O canon abusivo de 2014, nunhas contas de Sogama falseadas, tamén sin auditar, oculta a débeda que Sogama mantén con seus propios accionistas e coa propia Xunta Gas Natural. A complicidade do Partido Popular con esta fraude á cidadanía falsea informes económicos, causa trastornos económicos á cidadanía de multitude de concellos e atranca o acceso a informes e datos solicitados desta Cámara, pero ainda así se mantén o responsable de tal roubo á sociedade galega. Cando a transparencia e hoxe máis demandada que nunca, esta documentación debería facerse pública e a debería facer a propia Sogama, facendo a chegar a toda a cidadanía. Por isto, non penso que os concellos sexan os que teñen que atender as facturas para soster o sistema, sino que é a propia Xunta a que primeiro ten que devolverlles os ingresos indebidos e con retroactividade, cuestión que obvian nesta proposición non de lei. Se un proxecto non funciona, como é o caso de Sogama, non é o momento de insistir nun erro, non é o momento de disculpalo, non é o momento de seguir queimando o diñeiro que non hai nun proxecto fallido. É o momento de mudar o sistema global de tratamento do lixo, exercer a transparencia e asumir as responsabilidades. O alcume de caverna ambiental que lle dedicaron os últimos anos a Sogamas, asociacións ecolóxicas, ben se podería cambiar polo alcume de caverna do saqueo, consentido por unha Xunta de Galiza e por un grupo popular cada vez máis sitiados polos escándalos sobre os que ninguén sabe e ninguén contesta, como acabamos de ver ahora nas preguntas o presidente, que bota balóns fora e culpa a todo mundo, menos o Partido Popular, e non asume responsabilidades sobre toda a corrupción que o Partido Popular está acumulando no noso país. A reforma eléctrica estatal e a retirada de bonificacións ás enerxías renovables deixou en evidencia a xestión improvisada dun partido encerellado en casos de corrupción que xa non é que de atender debidamente un servicio básico nin impulsar unha alternativa real para os concellos deste país. Este país non pode aguantar 2 anos máis dun goberno dun Partido Popular corrupto, encerellado en corrupción, metido desde o caso Bárcenas, a Operación Z, a Pokémon, a Pikachu e xa non sabemos cantas máis. A única solución, se de verdade vostedes queren un futuro para este país, se de verdade están tan seguros do apoio da cidadanía, adianten as eleccións, dimitan, convoquen eleccións anticipadas e sométanse á opinión dos galegos e das galegas a ver se lle siguen ofrecendo o seu apoio para que sigan roubando neste país. Nada máis, moitas gracias.